Decembro, día de Nadal. Mentres na maioría dos fogares galegos se abren regalos, en Muxía comeza a palparse a traxedia. Arredor das 8 da mañá, Protección Civil de Muxía recibe o aviso. O santuario de Nosa Señora da Barca é presa do lume. Ao chegar, había rachas aínda máis fortes que as da hora, e estaba avivando cada vez que intentábamos acceder ou apagar, avivaban aínda máis as chamas. Gracias aos de Protección Civil de Muxía e nós avisamos a máis medios, gracias a outras proteccións civiles da zona, Mianzo, Camariñas, Carballo, pois con medio deles auga e pouco a pouco fomos tirando para diante. É unha das desgracias mellores que hai corrido este pueblo. Tanto profesional como personalmente? Mais ainda personalmente que ainda profesionalmente. Porque é unha cousa que levamos dentro de nós. É que debíamos pedir todos os anos aquí. Ramón, ti non pensabas na vida que fueras que tirar? No. Nin ainda tiña esperanza de salvar algo. Pero non hai nada que salvar. A cicloxénese explosiva Dirk chegou a Galicia en Noiteboa, deixando un rastro de destrucción ao seu paso con ventos de ata 190 km por hora. No medio deste temporal, un raio cae sobre o santuario de Nosa Señora da Barca e provoca un cortocircuito. O teito do templo, restaurado había pouco, quedou totalmente destruído. Eso non... A forza do vento axudou a avivar o lume. Foi imposible detelo a tempo. As lapas desfixéronse tamén do retablo do altar maior da igrexa despois de que o lume se iniciara na sancristía. Por dentro, o máis valor, que era o maior, de Romai, un retablo barroco, unha historiada, ademais, verdad, con as imágenes todas, un poquinho a historia da barca, da iglesia, entón, perdouse todo. O retablo era unha identidade para o santuario, era un dos grandes referentes do barroco galego, pero sobre todo tamén unha identidade na que se reconocía o pobo de Muxía, non? Creo que o reto no santuario está a afrontar, ou como afrontar, un novo retablo que responda á iconografía precedente, pero tamén ás expectativas do pobo. Dende o primeiro momento comezaron os labores de desentullo delicados. O máis importante era conseguir recuperar o santuario canto antes e, sobre todo, protexer o que quedou das inclemencias do tempo que continuaban. O resto dos retablos da igrexa sufriron danos, pero non quedaron irrecuperables. Agora moitas das imaxes destes están á espera de seren restauradas. Pero o que máis apuro corre é facerlle un novo teito ao santuario para evitar que a auga siga causando danos na edificación. E mentres, os veciños da Barca observaban desconsolados o terrible panorama. Unha nova desgraza estaba a piques de chegar. Outra das datas máis sinaladas do calendario, o Día de Reis, volve outro temporal. Eu o primeiro día que vin eso, caían as lágrimas como un neno pequeno. Porque nós, unha que estamos na coral e outra que lle queremos moito a Virxen da Barca. Creemos nela moito, entende? Creen a xente de fora e nós máis ainda. O máis grave ese día 25 e despois prácticamente o que si tuvemos este día de Reyes, si basta polo forte oleaxe que azotou esta zona. Foron momentos por veces de moita intensidade, nerviosismo en outros casos, porque te veste desbordado polos sucesos, pero bueno, dentro do que cabe, plantexouxe dunha forma ben boa. Ondas de ata máis de 10 metros bateron fortemente contra as rochas que rodean o santuario muxián.
A auga chegou a entrar dentro dunha igrexa xa tocada e o muro que a protexía das arremetidas do Atlántico acabou desfeito. Pero a maior pena pros veciños de Muxía e de boa parte dos galegos chegou cando se descubriu que unha das pedras máis coñecidas e veneradas en Galicia volvera a romper. A Pedra da Valar xa rompeu, non? Unha vez. Rompeu alá por finais dos 70 tamén, froito dun temporal en decembro, que a auga chegou ás portas do templo e desplazou a pedra uns metros do lugar orixinal e rompeu. Isto que é realmente o santuario na concepción greca, o auténtico santuario de cultos precristiáns, que sufre un proceso de cristianización na Idade Media, coa lenda da aparición da Virxen nunha barca de pedra, que sería a Pedra da Valar. Teñen pasado mar, moitas bajas de mar moi grandes, pero como esta, que penso que ningunha. Además, un daño tan grande que fixo. Aquí o culto pagán uniuse ao cristián e converteuse en lugar de peregrinación. Conformaban, pois, as rochas e o santuario unha perfecta armonía agora arrasada por igual. Tal parece que a mala fortuna quixo deixar a súa pegada neste lugar sacro. O feito de que se produciran estos dous accidentes seguidos, non, nestas datas tamén sinaladas, pois tanto o incendio do santuario como agora este temporal que chegou á porta da igrexa, incluso aquel temporal anterior dos anos 70 que rompeu a pedra, pois bueno, nunha clave mítica, nunha clave das crenzas populares, podería interpretarse como unha especie de maldición, aínda que, bueno, eso sempre é totalmente subxectivo. Despois de todo, parece que para a seguinte romería da barca, os veciños de Muxía xa van poder contar co templo recuperado. Xa se creou unha asociación coa que axudar a recuperar o santuario e abríronse 2 contas para que quen queira poida colaborar. Ademais, tamén foi anunciado que os traballos de rehabilitación van ser levados a cabo coa máxima celeridade posible. Os muxiáns non lles queda máis que agardar que o tempo, a partir de agora, intente ser clemente con eles. Pois como